Eu son María Torres e son directora da Compañía do Elefante Elegante e son actriz e fago a dirección artística do espectáculo e outros departamentos obrigatorios para gestionar a compañía. Eu son Gonzalo Guerreiro e son o director de escena e director artístico con María Torres do Elefante Elegante. Adoita acontecer que hai algunha cuestión que nós vivimos na nosa vida ou que, bueno, creo logo Gonzalo que diga como funciona neste caso de Kioki, é claro, non? O punto de partida é unha experiencia vital que nós vivimos con respecto ao proceso de demencia de miña nai, que foi realmente a vontade de tratar este tema desde unha perspectiva orientada ao público infantil e familiar e escolar. Neste caso, foi así a idea desta cuestión e logo que para público adulto ou para público infantil e a partir de aí empezou a rodar. Si, normalmente xurde dun tema, pero pode xurdir dun obxecto ou dunha idea dun dispositivo escénico tamén, que despois hai que darlle contido. Pero pode xurdir tamén eso dun elemento que non sexa temático, pero unha idea, sea cual sea, que sintamos que pode dar orixe a un espectáculo. Desa idea original teñen que xurdir outras ideas adxacentes que nos sintamos que poden dar orixen a diferentes escenas que poden ser reagrupadas baixo un tema sólido e coherente que derivará nun espectáculo de teatro. Si, a idea original parte pois dunha vontade de Gonzalo de traballar un dispositivo plástico escénico, hai as ideas adxacentes máis importantes son tamén relativas a que temáticas ten sentido tratar en este espacio. Cando a idea nace dunha temática, como neste caso, é o movimento inverso, pero o movimento existe sempre. Ou empezan pero a B hai que ir ben, ou empezan B, pero hai que ir a, non? Buscar que dispositivo plástico aquí foi posterior ao tema da demencia, pero ese camiño sempre se recorre. Normalmente sí, agora últimamente ten sido así, cousas que directamente relacionadas coa nosa vivencia, sexa como parella, sentimental, como familia, porque temos dous fillos xuntos, un fillo e unha filla, ou personal de un ou de outro relacionado coa súa vivencia personal. Ata agora ten sido sempre así. Pero estamos viaxando, ¿no? O ano pasado estivemos en Alemania, agora acabamos de chegar de Colombia, entonces eu poño tamén en causa ese lado universal tamén relativamente ao tema e comezo a ter ganas de tratar temas que poidan falar a toda a humanidade, ¿no? Relativamente tamén á historia da humanidade e ao momento que a humanidade está vivindo e a grandes temáticas que tamén definen un pouco o futuro, ¿no? Cara a onde vamos como especie. E entonces eu creo que pouco a pouco eu sinto esa necesidade de derivar en problemas en temáticas menos persoais e un poquinho máis sociais, máis globais. Cando facemos pezas que parten de nosas vivencias persoais, é porque creemos que representan unha cuestión na que moitas familias, moitas parellas, moitas persoas están vivindo neste momento. Nos, cando fixemos casa, falábamos da crise hipotecaria e nos acabábamos de ter, non estábamos nunha situación, persoalmente, sí que tiñamos unha hipoteca e o medo a non pagar a casa,
pero era porque era realmente algo que estaba pasando en moitas pezas, en Tropical falando das migracións, en Patapatún pois falando da falta que temos as nais e os pais de ter tempo cos nosos fillos e fillas e como colmamos eses valeiros con obxetos, con material, non? Que nunca pretendimos simplemente contar a nosa historia, porque a quen lle importa a miña historia, non? O contala dun xeito que pudese interesar a toda a xente. Claro. Que toda a xente se pudese dunha maneira ou de outra recoñecer nas historias nosas persoais que estábamos contando. Claro. Sí. O feito de que hai unha base de realidade que inspira a isto, ese proceso axúdanos a vertebrar o traballo dramatúrxico, porque como que hai unhas balizas, non? Vamos polo medio do río, pero o río ten un ancho que delimita esa experiencia que nos di, ok, isto sí, isto non, é como que nos dá uns parámetros para verificar a coherencia. Outra cousa é que a un momento dado na posta en escena se queira romper todo, pero nos centra. De todos modos, nós nunca narramos nada en primeira persoa. O sexa, e a partir do momento tamén en que a palabra non ten a responsabilidade primeira, presentamos sempre estas temáticas que, aínda que sexan persoais, dun xeito bastante máis como se fósemos unha exposición, non? Así, de pintura, como se fósemos vendo diferentes cadros que ao final nos están evocando un tema, sí? Pero nunca é en primeira persoa. Non, a nosa vida non é así tan interesante. Sempre fantasmeamos e sempre vamos a experiencias que vimos. Fixemos, por exemplo, Patapatún falando deste tema da crianza, nós non sentimos algo do que estaba no espectáculo, pero creamos, fixemos al cubo e al quíntuple e inventamos cousas. Quero dicir, non nos quedamos aquí, partimos de aquí, pero a quen lle interesa? Ao noso terapeuta, que non é a función do espectáculo. Un punto de partida e despois hai o caos, ou seja, hai un coleccionar de ideas, de elementos, de cores, de formas, de accións, e todo entra. Poñemos todo dentro, apuntamos todo, anotamos todo, e queda todo aí. Aínda que saibamos que hai cousas que se contradicen ou que despois non van poder ter lugar. Pero digamos que esa é a segunda fase, a fase do caos. E despois, ao achegar, por cuestións de calendario, ao achegarnos ao inicio dos ensaios, uns tempos antes, intentamos organizar ese material, de ver, ou seja, de todo isto que temos aquí, que é o que realmente podemos guardar, e como podemos estruturalo. Entonces aí, en esa fase, hai moita cousa que cae, e hai un material mínimo que queda cunha certa estrutura, e é a partir de aí que empezamos a ensaiar. Normalmente, empeza esa idea ou ese concepto sobre o que queremos traballar, ou plástico ou temático, poñémonos os dous de acordo e logo normalmente Gonzalo, que pensa moitísimo sobre as cuestións, vai evoluindo e el vaime contando algunhas cousas, iba a dicir, e outras non. E logo el que diga entra en contacto con Carolina Digle. Quero dicir, moitas veces eles dous funcionan tamén como ecosistema e logo eu entro, non? Si, vou un pouco, se sei, normalmente os últimos anos traballamos coas mesmas persoas, con Carolina na parte da produción de arte, con Manuel Fonte na composición musical e con Nacho Martín na iluminación. Entón, con eles tres vou empezando a seducilos, voulles dicindo moi pouca cousa, pero o mínimo suficiente para que o seu imaginario empece a funcionar e un pouco para intentar que o interese polo proxecto empece a nacer neles. Pero é realmente cando empezan os ensaios que nos sentamos a falar de datos máis concretos. Durante os ensaios, a dramaturxia e a dirección de escena van da man.
porque como non está escrito, como non está terminado, aquilo que o director de escena conta, o material que ten disponible vai buscar a dramaturxia, e a veces o director de escena non ten material suficiente, entonces a dramaturxia ten que desenvolver material para darlle ao director de escena, que neste caso son os mesmos, pero se teñen que retroalimentar. No caso de Kioki, co que estamos agora, hai unha narración, hai unha especie de trama, hai unha serie de situacións máis ou menos concretas que contan cousas específicas do día a día deste personaxe central. Entonces hai, digamos, unha historia. Entonces a dramaturxia está ao servicio desa historia e a historia ao servicio do tema. Pero noutros traballos máis abertos, menos narrativos, con un nivel de abstracción máis grande, funcionan de outro xeito. Non hai unha historia, pero ten que haber un desenvolvemento sensorial que teña sentido. Nós traballamos moito coa idea da onda, ou seja, dun mar calmo, que é o inicio do espectáculo, dunha onda que empeza a medrar, que chega a un pico, que rompe, en que hai ali unha especie de morte, en que todo queda revolto e que despois se tranquiliza. E cando empeza a nacer a próxima onda, normalmente é o momento en que o espectáculo debería acabar. Entonces, guiámonos moito por esta dinámica. Hokkaido, no? Que é unha dinámica da cultura xaponesa. Tamén é certamente o dispositivo plástico que hai no espectáculo ten a súa propia dramaturxia, que Gonzalo pensa moito nela antes de empezar os ensaios, saber que posibilidades dá este espacio de evolución a nivel dramatúrxico, pero por outra banda está o noso tema. Entón, é como dous vehículos que avanzan así. Gonzalo conduce o vehículo do espacio plástico, da plástica de escena, e eu teño sempre moi presente o tema, no? Por onde vai a narrativa, das accións físicas que desenvolvo como actriz dramaturga. Entón hai que ir vendo conseguir que haya unha coherencia entre ambas eses dous vehículos, teñen que chegar ao mesmo punto e retroalimentarse e ser coherentes entre sí. Nós temos o código definido, entonces temos fronteiras, nós sabemos o que non vale, entonces temos que buscar o que vale, e esa é a grande angustia, non? Non ter nada e confiar que día a día vamos encontrar solucións, e para eso, unha vez máis, é necesario tempo. E desapego, porque moitas veces acontece que levamos uns días traballando e encontramos unha materia que nos chulísima e que nos parece plásticamente interesante e con potencial, e logo vemos que esas fronteiras nos din que isto non cabe. Entonces, pero bueno, se pasa a todo o mundo, hai que ter a capacidade de decir, pois isto está moi ben, pero non cabe neste espectáculo, non? Para mí, o traballo co público é moi útil no sentido en que evidencia o erro. Entonces, a veces hai erros que eu como director non me dou conta, tamén porque estou atento a moitas cousas diferentes, entonces inevitablemente hai elementos que se me escapan, e coa presencia do público o erro volvese moi evidente, entonces afórrame tempo, pero por outro lado hai ese sentimento de culpa casi por probar, por estar presentando un traballo aínda con eses erros, non? Para eses espectadores que igual non volverán a velo, entonces vírono con eses erros, pero tamén fai parte dun traballo que é artesanal e que é humano e que é falible e que é moi subxetivo. E que sempre facemos un esforzo enorme en que cando se presenta este público primeiro que nos vai axudar a facer crecer e pechar espectáculos, te a peza xa nun nivel de calidade pois moito máis que seguro. Para min, máis que a opinión, é a reacción.
é a enerxía que eu sinto durante a función naquele ou naquele momento. O que eu sinto que hai no aire, como sinto que a xente está observando. Non me precisan decir nada, sabes? Para mí é máis unha cuestión de atitude, o nivel do silencio, a forma como vexo a xente mirar, a enerxía que hai no aire. Sabendo que eu non os estou a observar e sabendo que non están sendo cobaias, están simplemente asistindo a un espectáculo, pero a súa forma de ver, a súa forma de estar, para mí é o máis evidente. As decisións estruturantes da posta en escena están directamente vinculadas á dramaturxia, ou seja, é a dramaturxia, a narración, a trama, no caso de Kyoki, que define as decisións básicas da posta en escena. Despois hai cuestións técnicas que xa son máis susceptibles do meu gusto persoal, pero xa son solucións máis técnicas puntuais. Pero bueno, a fundación, se queremos, a base da posta en escena está directamente vinculada á dramaturxia e a temática. E a que ten a última palabra no que entra e no que non entra. Nesa fronteira que nos di o que é posible e o que non é posible. A concretización da forma tamén pode ser un factor decisivo. Algo que a nivel de contido ten todo sentido, pero se en termos formais é contradictorio, non se consigue realizar, acaba por caer, claro. Por eso é máis difícil. Sí, todo o que lemos, todo o que vemos, todo o que escoitamos nos inspira, pero sinto que o que facemos ven de unha certa linaxe, digamos así, que son os meus mestres, non? Que creo que foron un pouco definindo o camiño onde eu hoxe en día humildemente me posiciono, gracias àquilo que eles descubriron. E que empezou con Richard Wagner no mediados do século XIX, que falou dunha obra de arte total en que había un performer que interpretaba, pero que bailaba, que cantaba e que había varios elementos escénicos en xogo. Despois está Appia tamén, que lle deu unha importancia moi relevante á escenografía e a toda a arquitectura escénica. Despois está Gordon Craig, que falou do actor como a Uber Marionette, a super marioneta, que falou dun actor pola primeira vez non psicolóxico, pero un actor físico. Despois veo, espero non equivocarme a nivel cronolóxico, despois veo Meyerhold, fundamental, no? A biomecánica e o lado construtivista da presencia do performer en escena, e ese lado tamén socialista e obreiro e do actor e da actriz que están traballando, que están exercendo unha labor física en escena. E despois Jacques Coupeau e despois Jacques Lecoq, no? Do teatro de movimento, xa bastante recente, da máscara neutra e de un estudo máis pormenorizado do que a linguaxe do cine mudo, da pantomima. Isto na linaxe, digamos, teatral. E despois tamén xunto moito o que son os ensinamentos de Meyerhold con un escultor do século XX que faleceu, xa entrou no 21 porque faleceu no 2018, que foi Robert Morris, que dibuixaba unhas esculturas enormes, non para que os actores entrasen en interacción, pero co público directamente. Entonces vou beber moito ao traballo sobre todo dos anos 60, 70 de Robert Morris. Entonces para mí é un pouco a grande base, os grandes mestres cos cais eu aprendo, que eu admiro e que me interesan moito. E que me interesa moito facer un traballo que humildemente se poida posicionar cerca deses mestres. Engadir que a pesar de un montón de tendencias e de propostas máis actuais, eu, por exemplo, fago aquí
un inciso no meu lado de actriz dramaturga, traballo moito con Chaplin, quero dicir, hoxe en día, quero dicir, a nivel incluso de actriz dramaturga, un referente enorme. Escoitarse para ver realmente que o que queren facer e non distraerse polo camiño, porque o tempo pasa moi rápido e se hai unha prioridade hai que ir a por ela, non? Respetando os demais, pero respetándose a si propio tamén, con ilusión, pero con realismo. E estudiaría máis, perdería menos tempo. Vital, a vida pasa moi rápido para logo non decir todo o que podía ter feito e non o fixen, ver que o que realmente cumpre facer e que o que non merece a pena. Eu quizás o consello que me daría a mí mesmo se estivera empezando era asegurarme máis e mellor que aquel punto de partida para crear un espectáculo é realmente sólido. Sinto que igual algunha vez lanceime a crear un espectáculo rápido demais antes de certificarme de que aquel material era realmente suficientemente potente. Entonces igual eso, a invertir máis tempo en elaborar un punto de partida máis poderoso e non lanzarme a escribir un espectáculo tan rapidamente, pero darlle máis tempo a ter un bo núcleo de inicial.